Pecado. As pernas describen unha curva perigosa e as pedras dese linde invaden a estrada pola que circulan os versos que falan de nós. Como nunca antes, o aroma da carriza húmida sobre a pedra precede o orgasmo nesa distancia que obviamos para vogar de costas ao destino. Esta é a fórmula que escollemos para relacionarnos, unha estrutura pétrea deteriorada polos anos, os liques do tempo, o xofre de cada fermentación anaerobia e a palabra como fonte de inspiración, como se algunha vez chegase a significar algo. O resto do tempo ti e máis eu, sendo suficiente un silencio para emular as décadas de palabras inapropiadas que forxaran o presente. Sígote de perto, apenas a un paso, e asinto coa cabeza. 3 segundos despois o océano muda o sentido das mareas. O mundo enteiro é insuficiente para conter toda a túa auga. Ficamos sós na area, interpretando sobre os paralelos terrestres a canción do asolagamento. Temos un océano de virtudes dispersas polo peso da historia. Temos un aroma particular como mestura de humores sobre o monte de Venus, unha canción sobre cada fisgoa, un retrato en cada anécdota, un recordo en cada peza de porcelana esnaquizada polo efecto da cadencia das máis fondas aflicións. Pouso a xema do dedo índice sobre os teus beizos para deternos no ouveo do mundo. As palabras murchan na escuridade eterna do lugar que habitamos. Todo cemiterio debería ser un verxel de vexetais mortos. Déitome sobre o musgo coas mans nos xenitais para sucumbir á memoria. Recollemos meticulosamente cada unha das rochas que quixemos preservar do mal do exterior, no interior da nosa arca para garantir o seu afundimento. Un barco de pedra para a terra sagrada. Gustaríame que o noso nome fose protagonista dun Xacobeo, un ano no que o 25 de xullo cadre en domingo, pois somos as salvadoras do noso propio naufraxio, sendo tamén o resultado da deriva.